Para presentar e falar en Cerponzóns, ímolo facer como quen describe un dibuixo que lle sae a un do corazón. Porque Cerponzóns non é un lugar, é un xeito de estar no mundo. Aquí, a paisaxe non se mira, síntese. Os ríos falan en voz baixa, os montes respiran ao paso do vento, e a pedra, sempre tan seria, conta historias que ningún libro podería guardar mellor. O río Ronse e o Gándara baixan como un meniño curioso, van aprendendo o camiño mentre se entreteñen coas pontellas, cos amieiros, cos carballos, cos muiños que lle quedan nas beiras como xoguetes vellos. E entre o rumor da auga e o canto dos páxaros, o camiñante descubre que, sin sabelo, tamén se lle abre a alma, como quen borda a casa despois de moito tempo. No alto da parroquia, a igrexa de San Vicente ergue a súa dignidade humildosa, que leva séculos aguantando chuvias, rezos e desenganos, guardando cos seus muros a memoria de todos os que pasaron por ela. O seu carón, a casa retoral, feita de boa pedra galega, parece un vello patriarca que coñece os segredos do pobo e nunca o revela. Fronte ao atrio, a casa do pobo, que antes foi casa grande e hoxe é fogar de quen soña cunha parroquia unida, viva e ben querida. No cemiterio, onde descansan os que fixeron Cerponzóns, as pedras gardan un silencio que fala. Esculturas humildes, pero tan verdadeiras, que lembran que a arte galega sempre naceu da emoción e non do luxo. E nas encrucilladas, os cruceiros, esas oracións de pedra que lle levantamos ao ceo para que Deus non esqueza onde vivimos. Espallados polas aldeas, os hórreos erguen o seu orgullo sinxelo. Non gardan só o pan, gardan lembranzas, contos e o esforzo teimoso das familias por defender o que é seu. Nos lagares dormía o viño das colleitas, nos pombais o prestixio das casas grandes, e nas fontes corría a vida compartida, sempre fresca, sempre verdadeira. Os muiños do Ronse e do Gándara son outra xoia deste lugar, e como non falar das pontes. A ponte Malvar solemne, a de San Caetano, amiga dos peregrinos. As dúas contan historias de encontros e de camiños que nunca deixaron de cruzarse. Tamén fican marcos e fitos, como o Millar de Manencio, o Marco da Legua e o Marco de Perre, pedras que gardan o camiño como vellos gardas que non queren retirarse. E no centro, un monumento ás mulleres de Cerponzóns, as que traballaron no campo, as que levaron o peso da casa, as que mantiveron viva a parroquia. E hoxe, Cerponzóns non vive só da memoria. Ten un centro social cheo de vida, un campo de fútbol onde medran ilusións, casas rurais que acollen ao visitante, un restaurante onde pan sabe mellor, e unha discoteca que lle devolva a noite a alegría que o día guardou en segredo. Porque Cerponzóns é así, e cando un marcha, sempre leva un anaco del metido no peito, onde a historia segue viva, e onde sempre haberá sitio para quen queira volver.